O Concello de Noia leva aos Reis Magos polas parroquias, asilo e a residencia de maiores do municipio. A recepción real será no claustro do Concello. Noia tamén recupera a cabalgata tradicional mañá xoves 5 de xaneiro. Os reis Melchor, Gaspar e Baltasar percorrerán todas as parroquias do municipio a partir das 10, ademais de visitar o asilo e a residencia. Empezando por Santa María de Ró, Ponte Nafonso, Afonso, Orro, Abarquiña, Barro, Obre, boa logo verá por Argalo e rematará o percorrido da mañán cunha visita ao asilo e a, a e a residencia de maiores. E pola tarde a comitiva dos Reis Magos se irán a 6 dende o campo de fútbol de San Lázaro pasando por República Argentina e Carreiriña ata rematar na Alameda. A daqui do casco comezará a 6 da tarde e xa esa hora xa casi é de noite e as carrozas lo hacen oito máis pois cas ca, ca luces encendidas as irán ademais acompañadas por por o grupo de, de danza Kitis Katis, que vai a acompañar as carrozas cas ca nenas eh, bailando, eh, formando tamén parte do espectáculo da cabalgata. Os pequenos e pequenas poderán pedir os desexos de última hora a súas estades no claustro do Concello, onde recibirán paquetes individuais cheos de caramelos. Para todos os veciños, eh, nenos eh, e non tan nenos e maiores que veñan, que acudan, que vai haber chuches para grandes, medianos e pequenos para todos, eh, eso en cucurucho individualizadas para que non haxa problema de ninguna clase que non é a primeira vez que hai algún problema cos nenos que son nenos a fin e a cabo e se tiran a coller os caramelos e pode haber de desgracia, entonces non queremos arriesgar. Durante a xornada, Melchor, Gaspar e Baltasar repartirán máis de mil bolsas de lambonadas entre os nenos e nenas de Noia.